Un home de 41 anos morreu nun accidente de tráfico en Abegondo. No sinistro quedou ferido unha muller de 55 que tivo que ser trasladada ao complexo hospitalario universitario da Coruña. Estamos consternados porque é un chaval joven que tiña a súa vida por diante con dous nenos pequenos será un pau para todos os veciños. Contra as 10:30 da noite, unha chamada alertaba o Servizo de Emerxencias 112 dun accidente neste punto da estrada C223 na parroquia de Bizoño, no concello de Abegondo. Tratábase dunha colisión frontal entre dous turismos. Como consecuencia do golpe, un dos coches saíu da vía e emborcou. O condutor quedou atrapado no interior do vehículo e foi necesaria a intervención dos bombeiros de Ordes para liberalo, aínda que xa nada se puido facer por salvarlle a vida. A vítima é un home natural de Ordes e que residía desde hai anos a escasos quilómetros do lugar do sinistro. A familia é daqui ao lado. Bueno, é un pau moi grande para a parroquia. Non ten moito peligro, o que pasa é que, eu que sei, son cousas. Ali non é tanta curva, A persoa que conducía o outro vehículo, unha muller duns 55 anos, recibiu asistencia médica e foi evacuada ao hospital.